Bos días. En primeiro lugar, dicirvos que estou contento de estar aquí. A verdade, levo máis de 30 anos xa a militar no nacionalismo político de esquerda e teño que vos dicir que nun determinado período da miña vida cheguei a perder ilusión. Cheguei a perder ilusión na medida en que puiden comprobar que aquelas cousas que nos dixeron que eran polas cales loitábamos non se correspondían a realidade práctica do que despois aconteceu. Se me pode definir nun momento determinado como un deses queimados e xubilados da Cale Borroca, que supoño que vos constará, aqueles que decidimos hai moitos anos emprender unha loita con uns obxectivos claros e concretos e que despois nos vimos enganados, falsificados aqueles motivos polos cales realmente loitábamos. Hoxe estou aquí e estou con ilusión. E estou con ilusión porque aquí vexo honradez, valentía e ganas de volver a levantar as bases do que foi o proxecto histórico do nacionalismo galego. Aquí non hai ocupas, os ocupas están noutro sitio. Algo vamos aprendendo de todo este período. Algo que se materializa en quen convoca esta movilización e da que estou contento en formar parte. Remataron as frontes interclasistas, que como se lle chama a esas estructuras políticas que se presentan ás eleccións para xestionar os parámetros que establece o capital económico, o Estado español, a Unión Europea, o poder político e económico. Veñen sendo máis ou menos como os encargaduchos da limpeza que xestionan e dan ordes a aqueles que pensaban que estaban para outra situación, para outro escenario. Aquí, insisto, hai ilusión, hai valentía e hai honradez. Eu sei que este non vai ser un camiño fácil. Sei que esta praza debería estar ateigada de xente. Estará, non ter dúda. A loita de clases existiu, existe e existirá. E terá organizacións políticas que a representen sobre o fundamento de defender o que deben facer, que son os dereitos e intereses da clase traballadora, que somos a maioría social, por certo. Dicirvos, cando eu era máis rapaciño, cando xa vou ganando uns anos, dicían, había un teórico anterior, non, que falaba de que Galiza era unha colonia. Nun momento determinado, dentro do BNG, había ese debate no que eu militei, se era colonia, se era champú, todo ese tipo de rollos e tal, había quen dicía que non éramos. Que queredes que vos diga? Fixen un vídeo para publicitar esta movilización no que falaba na zona onde vivo actualmente, grandes empresas multinacionais compran as terras que conseguimos despois de centos de anos de loita do movemento agrario para venderlle a grandes multinacionais de capital estranxeiro e facer enormes viñedos no Val do Ulla. Por se fora pouco, a poucos kilómetros pretenden reabrir a mina de Touro para facer unha enorme explotación de cobre. E uns poucos kilómetros máis arriba, xa o sabedes, ven a papelera de Altri. Colonialismo, tal vez colonialismo, tal vez expolian os nosos recursos para que se enriquezan os de sempre cada vez en centros de decisión máis lonxanos. Pensades que é colonialismo? Eu creo que sí, máis que nunca. Antes ia disfrazado de Estado, agora está disfrazado, xa non está disfrazado, se representa directamente como que é grande capital que pretende expoliar o noso país e expoliar a clase traballadora. Aumenta a desigualdade, aumenta a pobreza, aumenta a precariedade da clase traballadora. A nos obriga, como partido, e eu teño que dicir así, é dicir as cousas ben claras. Tardaremos 1, 2, 10, 20, 50 ou 100 anos. O noso objetivo non son as eleccións, non é volver a montar plataformas desas características. A noso objetivo ten que ser organizar pobo, non fiarse deses arribistas que se presentan ás eleccións cos únicos intereses de defender os seus propios. Situación que se reproduce non só nas organizacións políticas, senón tamén nas organizacións sociais e no movimento sindical, que é o que temos que combatir. Eu hoxe vos traio aquí unha mensaxe moi clara. O ano pasado éramos menos da metade dos que somos agora. Este ano xa somos máis o doble. Se o ano que ven somos o doble desta, ben será
e tardemos o que tardemos, tede claro que somos a única esperanza real que ten este país e que ten a clase traballadora que vive nel, de ter unha alternativa política que realmente defenda os seus intereses e non que o seu objetivo sexa ser ese encargaducho da limpeza que falaba antes. Adiante pola liberación nacional e o socialismo. Viva o Partido Comunista pola República Galega. Viva Galiza Zaiba Socialista. Muchísimas gracias a todos os camaradas que estades aquí por estar a construir o proxecto que para nós é a meta máxima. Entendo que para todos os que estamos aquí é a meta máxima e absoluta que ven protagonizando as nosas vidas dende que temos uso de razón, que é a emancipación total e absoluta do xénero humano no seu conxunto. Nós estamos hoxe aquí e non en ningún outro lugar porque nos une algo que vai máis aló da nosa condición de galegos e galegas e que vai máis aló incluso da patria que no noso tempo e na nosa terra sabemos nós perfectamente que equivale a dicir clase obreira e equivale a dicir proletariado. E digo que temos algo que vai máis aló e ese algo é, como diría Silvio Rodríguez, esa voz da Cuba heroica que segue a ser aínda hoxe refuxio, irmá e modelo para os galegos e para todos os povos do mundo. Como dicía Silvio Rodríguez, nós temos a necesidade de definir o inimigo e temos claro que o inimigo é a burguesía que se encarga día tras día de reducir o conxunto da humanidade a máis repugnante das miserias, afastándonos dos nosos seres queridos, roubándonos un tercio da nosa vida cada vez que imos a traballar, privándonos da máis básica das dignidades humanas, privándonos do dereito privándonos do dereito á cultura, privándonos do dereito incluso á intimidade, privándonos do dereito ao lecer, privándonos de todos os dereitos, simplemente para amasar día tras día un euriño máis, un dólar máis. Ese é o noso inimigo e o seu proxecto, non nos equivoquemos, é a destrucción total e absoluta da raza humana, digámoslo en paliativos. Isto non é unha loita meramente nacional, que por suposto é unha loita de plena emancipación nacional, porque ese é o único objetivo estratégico claramente definido que nos vai a levar ao comunismo, que é o objetivo final que temos todos. Pero isto non é unha loita meramente de emancipación nacional, é unha loita do conxunto da humanidade, porque o proxecto da burguesía, non esquezamos, é a destrucción individual en primeira instancia, con todas esas condicións que xa nomei, as que nos somete día a día, e a destrucción colectiva manifestada no retroceso da nosa lingua, na perda da nosa cultura, na destrucción da nosa prosperidade económica, na destrucción do noso paisaxe e na destrucción dos nosos fogares. Ese é o inimigo, os vampiros que dicía Ceca Alfonso. E nós estamos aquí porque temos a convicción absoluta de aniquilar a ese inimigo como clase. E temos a certeza de que a forma de aniquilar a ese inimigo é mediante a única ferramenta válida, de validez históricamente demostrada, que é o Partido Comunista, de organización leninista e de nítida convicción pola emancipación nacional. Ese partido, cando se fundou hai casi un século, eran un grupo de menos de 10 persoas que tiñan unha cábala na cabeza, unha entelequia prácticamente, que era a comprensión de que a clase obreira galega merecía un partido de seu, porque era o único xeito mediante o cal podería participar plenamente na súa loita pola emancipación. Esa entelequia estaba na cabeza de algúns que temos costume de nomear moi a miúdo, como era Benigno Álvarez, por exemplo, os que temos que seguir nomeando. Eso foi medrando pouco a pouco, e casi un século despois apareceu de novo esa idea na cabeza duns poucos que tiñan a idea de rachar con todo o dogmatismo e con todas as inercias que só nos conduciran unha e outra vez á marginalidade, ao grupúsculo, ao folclore, á performance ridícula. E nós tiñamos claro que había que rachar con todo, con siglas, con formas de facer, con inercias bellas xa caducas, pero tiñamos claro tamén que había que rachar co adanismo e que non podíamos construir o noso proxecto de emancipación
sobre a base da ruptura cos que viñeron antes que nós e construíron e contribuíron a construir o proxecto máis grande da clase obreira galega e o proxecto máis grande da clase da nación galega e o proxecto máis grande dos povos do mundo, que é o Partido Comunista. Cada ano que pasa duplicamos as cifras, non é unha exageración. Cada ano que pasa estamos a duplicar as cifras e non se trata únicamente de números. Cada ano que pasa estamos presentes en máis lugares, estamos levando partido aos centros de traballo, estamos a organizar a voz da clase obreira galega e a organizar aos individuos que forman parte da cultura, estamos a organizar un voceiro capaz de levar a nosa liña política ata o último rincón do país, estamos a organizar un aparello de agitación e propaganda que funciona cada vez mellor. Estamos a construir, en poucas palabras, o partido día tras día de xeito inagotable. E por iso, grazas unha vez máis por confiar no que para algúns é o único que vale nesta vida, que é a humanidade no seu conxunto, acadando a máis alta meta de emancipación. E por iso eu digo que viva o Partido Comunista pola República Galega. Viva! Viva Galiza Ceibe! Viva! Antes de nada quería, obviamente, daros as gracias eu tamén por vir, porque sin vos isto non sería posible. Decimos tamén que hoxe estamos aquí para regalarvos optimismo, ese optimismo revolucionario que lle chamo, ese optimismo que máis falla nos fai nestes tempos que corren, ese optimismo que non importa cantas veces o intenten tirar por terra, resurxe das cintas doutra derrota. Este ano 2024 está encendendo na xente ese lume, ese optimismo, ese afán por algo mellor que todos nos merecemos. Estou segura de que non fai falla que vos diga a cantidade de desgracias consecuentes deste capitalismo sen frenos, pero como acto de recoñecemento mencionarei algúns. A causa da Palestina, na que o Estado xenocida de Israel actúa sen consecuencias e demostra que o sistema capitalista non só non lle frena os pés a estes salvaxes, senón que os financia. A cantidade de barbaridades que o povo palestino está a sufrir aínda hoxe, agora mesmo, sen auga, sen luz, sen comida, pero nunca sen esperanza. É un noso deber, como comunistas e como humanos, defender ao povo palestino e o seu dereito a vivir. Os movimentos antiimperialistas de Latinoamérica que levan loitando contra o abuso constante de Estados Unidos e de bandas fascistas, dando nos todo o noso apoio ao povo cubano, por exemplo, de resistencia ante o bloqueo, presentes hai máis de 50 anos, e facendo unha mención especial ás eleccións presidenciais de Venezuela desta semana, apoiando o gran polo patriota. A guerra da Ucraína, na que a única culpable responsable é a OTAN, a través da dirixencia fascista de Kiev e coa sumisión de prácticamente todos os países da Unión Europea contra Rusia nun intento desesperado de manter o mundo unipolar. Digamos non á guerra imperialista. A situación no Sáhara Occidental, no que ocorren detencións, malos tratos, tortura, disolución das movilizacións de protesta contra os abusos de Marrocos, e aínda así é España, sen embargo, a primeira responsable desta situación, e a que abandonou a súa sorte contra a actual invasión de Marrocos e mira para outro lado ante un xenocidio máis que se está a cometer a diario e cuxo fin non aparece no horizonte capitalista, aproveitándose empresas galegas como Salgado para conseguir un produto máis barato, aínda manchado de sangre. E chegamos a Galiza, onde nos atopamos ante diversas injustizas en case todos os ámbitos laborais, chegando a folgas como o metal, a Inditex, a limpeza, os supermercados, as folgas que están ahora mesmo a correr do lixo, por exemplo. E por último, e máis cercanos no tempo, a manifestación contra a Altri e a manifestación da semana pasada en Ourense, nas que estivemos dando todo o noso apoio contra o abuso da nosa terra e da nosa xente. Todas estas causas son probas de que é este sistema, este capitalismo, o que leva ao peor do ser humano, a enfrontarnos, a separarnos, pero tamén son proba de que dende o PCDG facemos todo o que está nas nosas mans por axudar, por organizar, para medrar entre todos e defender os dereitos dos traballadores e das traballadoras. Quero recordarvos con este discurso non todas as maldades que están a ocorrer, que seguro que nin sequera as mencionei todas, senón o motivo polo que nos reunimos, o motivo polo que repito que somos ese optimismo revolucionario. O mundo non ten por que ser así. Esa expresión que tanto nos gusta aos galegos e galegas de hecho que hai, non é certa. Eses prexuizos que nos ensinan de que o povo galego non se defende tanto como outros da periferia española non son certos. Non paramos de demostrar que sabemos pelexar, que nos sabemos defender ante as injustizas do capital, que sabemos que hai algo mellor e que isto non ten que ser así, non é o que hai.
Recordade por que estamos aquí, por que nos reunimos, e é porque queremos non, sabemos que o pobo merece algo mellor, que non hai que conformarse co que nos dan, que din que chove e mexan por nós. Este partido, para min, é esa carraxe optimista, ese voceiro da maioría, esa vontade de lograr o mellor para todas e todos, o inconformismo, a loita. Convocamos dende o Partido Comunista pola República Galega esta manifestación e aínda casi máis importante o xantar de confraternización no que procuramos reunir ao comunismo galego, ao independentismo, á loita, ao optimismo. Neste Día da Patria, o Día da nosa terra, está o mellor momento para reunirnos camaradas e achegados, traballadores, traballadoras, xentes con esperanza e optimismo revolucionario. Viva Galiza Ceibe socialista! Viva!